O Festival de Curtas Armadiña 2017 xa quenta motores no Concello de Poio, unha cita que se desenvolverá dende o 13 ata o 19 deste mes de novembro entre o Centro Cultural Xaime Illa e Casal de Ferreirós. A Concelleira de Cultura destacou que se trata dunha edición moito máis ampla que outros anos. Non só nos vamos a topar cunha programación no que as curtas son as protagonistas deses 3-4 días de proxeccións, sino que tamén xa desde o luns vai haber obradoiros e actividades tanto para crianzas como para adultos, todo vencellado que o mundo do audiovisual e das artes escénicas, e a verdade é que o esforzo que veñen facendo ao longo de todo o ano para poder chegar aquí e conseguir que dende o 13 ao 19 este moi presente o que é o audiovisual no noso concello. Unha 13ª edición cargada de novidades e de actividades. Este ano o que temos son moitas actividades que están por primeira vez no certame, como son os obradoiros, por exemplo, que fan do certame algo maior este ano, que xa non é que nos limitemos, como decía Lidia, a unha fin de semana, senón a unha semana inteira. Temos tamén o premio mellor videoclip en galego dos 2 últimos anos, que estivemos argallando aí o premio co Instituto Local, co Instituto de Poio. Dende a Deputación Provincial destacaron que é o primeiro ano que este Festival de Curtas se inclúe dentro dos 7 festivais audiovisuais da provincia. Cans, Tui, Bueu, Novos Cinemas de Pontevedra, o de Vigo, Primavera de Cine, e o Curtas de Vilagarcía. Entón, este é o 7º festival, o último do ano. Nos estamos moi ledos de que se una a esta filosofía de festivais que apostan, como ben dixen, pola nosa lingua, polo noso audiovisual, pola nosa música tamén, pola igualdade de xénero, por ser inclusivos, que eu creo que esa é unha cuestión fundamental, que os festivais sexan inclusivos. Unha das novidades desta edición é a sección medioambiental, que inclúe a películas que amosan o seu compromiso co medio natural. No apartado de premio máis especial se lle outorgará este galardón á actriz galega Nerea Barros, un premio que será entregado co resto dos galardóns do certame o domingo 19 na gala de clausura que terá lugar en Casal de Ferreirós.